Case todo listo para o comezo das obras na Rúa do Gorgullón. Unha vez adxudicada a obra, a empresa EC Casas só falta a firma do contrato e a presentación dos plans de seguridade e saúde e de tratamento de residuos por parte da adxudicataria. Por lo tanto, agora o que queda é, así como trámite administrativo, é asinar o contrato, que presenten o plan de seguridade e saúde e máis de tratamento dos residuos, e iso precisa unha avaliación e unha aprobación externa ao Concello, co cal non podemos garantir exactamente cando vai empezar a obra. Debería empezar antes de un mes. Se lle sumamos a iso os 8 meses de obra que estaban previstos no proxecto, pois deberíamos atoparnos que na primavera do ano que ven o Gorgullón estivese rematada e perfectamente lista. A obra, financiada con fondos europeos de desenvolvemento regional, adxudicouse finalmente por 1.258.000 euros. A empresa asumirá as dúas melloras propostas polo Concello na convocatoria, que consistirán no entronque ca avenida da estación e a reducción do tramo de pavimento cuberto con formigón. Propúñase como mellora reducir ese camiño de formigón que representa o Camiño de Santiago, reducilo en facelo máis estreito. Vale? Iso supón un gasto de alrededor de 50.000 euros máis, era o que se valoraba, para deixalo do ancho dun camiño de pé, que é como se circula cara a Santiago, e ademais que a rúa perda definitivamente o seu carácter de estrada de paso e que se convirta no que é o modelo Pontevedra, unha rúa de estancia, para facer moitas máis cousas que circular por ela nun coche. A rúa converterase nun espazo de estancia, pondo en valor o Camiño de Santiago ao seu paso por Pontevedra. E lembrar os obxectivos que nos plantexábamos cando se fixo este proxecto e cando se sacou a licitación, eran, en primeiro lugar, por en valor o Camiño de Santiago ao seu paso por Pontevedra. Pensade que agora, prácticamente, o treito urbano ao sur do río Lérez queda completado, vale? E incluso parte ao norte. Para rematar o treito urbano, xa só nos queda a Rúa da Santiña, vale? O cal, eu creo que estamos, comparativamente, moi ben posicionados. Preténdese tamén con esta transformación que a rúa deixe de ser a parte de atrás de Eduardo Pondal, devolvéndolle valor ao barrio. A Rúa do Gorgullón é importante, porque é un barrio histórico de Pontevedra. Algúns aínda lembramos, xa un defecto que temos algúns, aínda lembramos cando non era un barrio, senón unha parte dunha parroquia de Pontevedra que se incorporou, ten ese carácter que hai que ennoblecer e ademais pasa por ali o propio camiño e hai que darlle certa nobleza. Para acadar estes obxectivos, a rúa terá plataforma única, cunha solución de pavimento semellante á da praza do Hospital. Así mesmo, renovaránse os servizos como o alumeado, establecerase un cambio de sentido de circulación para que o tránsito de vehículos sexa mínimo e mellorarase a conexión peonil con Eduardo Pondal.